Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos falar do tempo con David Domínguez, creador de Red Meteo e toda unha referencia meteorolóxica do país. Tamén imos coñecer o labor que desenvolve nas comarcas de Arousa o colectivo TDH Salnés. E na parte final do programa recibiremos a artista meisino-francesa Amélie Trottet. No capítulo de festas, o programa ven esta semana cargadiño. Estaremos, por exemplo, na exaltación do mexillón no Cabo de Cruz en Boiro, na Feira do Cabalo de Meis, no Día do Mariñeiro de Porto Novo, no Carme dos Pincheiros da Pobra ou na Festa da Auga de Vila García. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois comezamos este Verán Verán saboreando os nosos produtos do mar. Primeiro no Cabo de Cruz, no Concello de Boiro. Ali acaban de celebrar unha nova edición da Festa de Exaltación do Mexillón. Un menú do máis completo. Atendan diferentes elaboracións, como por exemplo o clásico mexillón ao vapor, tamén en empanada, a vinagreta de cítricos e nube de trufa e ademais por primeira vez este ano ali no Cabo de Cruz unha sobremesa, en concreto un culán de mexillón e golfo da ría, que é un tipo de alga. Moi boa xente de Verán Verán, aquí estamos na 18ª edición da Exaltación do Mexillón en Cabo de Cruz, en Boiro. Cuidado como está o ambiente e eso sí, a vos non vos chega, pero aquí o ambiente é espectacular. Poñan todos atención, voulles contar o segredo do éxito desta orquesta que a todos deixa contentos. Hoxe, pois, aquí na festa do Mexillón, andamos aquí. Sí, estaba moi bons, a verdad. Mira se non aproveitou que estaba isto de puta madre, Estaba ben. Buah, mira, yo probé todo, estaba todo espectacular, o sea, espectacular. E o que mandeu do trombo, o que mandeu do trombo. Que comeron hoxe por aquí o mexillón? Aparte, é de que maneira o comeron? Home, de todas, mira, se te fijas aquí no plato, sácalle aquí, compañeiro, que collemos todo o parque e isto é estupendo, sabroso e de todo, estuvo todo moi ben. E non é caro, Pois mira, son estas 4 degustacións que en realidad, bueno, empanada, todo a base de mexilón, claro, a base de mexilón. Vamos, siempre, cada fin de semana del 15 de agosto yo vengo aquí a ponerme las botas. Venimos para esta fiesta. Sí, de verdad. Sí, de verdad. De Estados Unidos. De Estados Unidos, de Florida. Bueno, aquí se deixaron a bandexa limpia, Dios mío, xa acabamos cos mexillón. Sí, xa rematamos, sí. E que tal, como estaba? Ben. Dime a verdad, probaste o culán de mexillón? Sí, é o máis rico. Sí? Sí. O sea, triunfou este ano o culán. Sí, sin duda. Nos vimos todos os anos e sempre repetimos, están buenísimos. É unha experiencia que invito a repetir. Acabamos de llegar a recoger ahí en la barra todos los tickets y todos los platos y nada, vamos a darle a ver qué tal está el menú. Bueno, yo veo que cogisteis un poquito de todo, ¿no? Mejillones al vapor. Mejillones al vapor, un poco de empanada, un postre que debe también estar hecho a base de mejillón, nos han dicho. Probaste o postre de mexillón o culán? Sí. E que tal? Insuperable. Insuperable. Ay, el culán, sí, muy bueno. A mí me gusta, es verdad que por aquí pues generó un poquito de controversia de que gustaba más o menos, pero súper rico, sí.
Estamos con Abel da organización da exaltación do mexillón de aquí de Cabo de Cruz de Boiro. Que tal, como levamos o día? Pois a verdad que me vean moi contentos, o importante que o clima respetou, está salindo a comida moi rápido e nada, moi contento, verdad, moi contento. Temos este ano un menú, como sempre, de 4 elaboracións, temos mexillón ao vapor, temos a mexillón en vinagreta cítrica con nube de trufa, temos a empanada de mexillón, que é un clásico, e pois temos este ano como, digamos, novedade de innovación disruptiva, temos o culán de mexillón, que é un postre de mexillón que é dulce, pero tamén ten este toquillo salado que lle dá o mexillón. Nada, un ano máis, cada ano unha innovación, este ano é o culán, fai 3 días que empezou a nova directiva a hamburguesa, o cítrico a espuma trufada. E aquí estamos, un ano máis, con 1.800 personas a repartir mexillón, que é do que se trata de Cabo de Cruz, un produto excelente. Bueno, eu non quero que perdan detalle, que todo o mundo se queda con mexillón ao vapor, pero bueno, hai moitas formas de preparalo. Por suposto, o mexillón é unha proteína moi san, chea de ferro, o sea, o importante é que, como é proteína pura, podemos facer con el o que queremos. A nivel de números de asistentes, medramos cada ano, tamén aumentamos en programación, creemos que en calidade, así que é a senda que estamos seguindo nos últimos 3 anos. E seguimos saboreando os nosos produtos do mar, agora cunha multitudinaria sardiñada en Portonovo. En concreto, na celebración do Día do Mariñeiro, unha cita que reuniu a centos de persoas na contorna da lonxa que non quixeron perder o reparto gratuito de máis de 500 kilos de sardiñas. É o segundo ano que o Concello de Sanxenxo organiza esta proposta dirixida a render homenaxe ao sector do mar. Para acompañar o peixe tamén se repartiu auga e viño. Ademais, non faltou a ambientación musical con voces de sempre e Portonovo canta. A iniciativa está enmarcada no programa de festas de San Roque que se prolongaron durante 6 días. Ademais das atraccións, houbo verbenas e distintas celebracións litúrxicas. Como novidade, para poñer o broche de ouro ás festas, organizouse o propio día de San Roque un espectáculo pirotécnico dende a praia de Baltar. Os fogos lanzáronse dende unha plataforma na auga. A programación tamén incluiu a celebración do Día do Can, que contou cunha mestura de deporte, xogos tradicionais, música e actividades con animais. Houbo unha carrera popular, xogos populares e tamén un desfile de disfraces de cans. As festas en Portonovo remataron co Día do Neno, xornada na que as atraccións ofreceron prezos especiais. Bueno, se vostedes son espectadores habituais deste programa, xa saben que todos os anos, todas as tempadas, convidamos a algunha entidade social da nosa contorna pois para coñecer un pouquiño máis a fondo o seu traballo. Por aquí, por exemplo, estiveron nos últimos anos a Asociación Amicos, a Fundación Xoán 23 ou a Asociación de Xordos da provincia de Pontevedra. Nesta tempada de 2026 quixemos convidar a Asociación TDH Salnés para coñecer un pouquiño máis en detalle o labor que desenvolven non só aquí na comarca do Salnés, senón que nas distintas comarcas de toda a ría de Arousa. Para iso recibimos aquí no programa, no Concello de Sanxenxo, a Eva Silva e Romina Ruel. Que tal? Moi boas. Hola, buenas tardes. Benvidas as dúas ao Verán Verán, como dicía, pois para coñecer un poquinho máis esa importantísima misión que desenvolve TDH Salnés, como digo, en moitas comarcas da nosa contorna. Antes de nada, para situar un poquinho os nosos espectadores, contadnos un poquinho como e con qué objetivos naceu esta asociación TDH Salnés. Bien, la asociación TDH Salnés se fundó en mayo del año 2015, yo soy una de las fundadoras. Con el objetivo, en ese momento no se conocía este trastorno, sí, trastorno del neurodesarrollo,
y nos juntamos a raíz de una charla que se dio en el concello de Vilagarcía, una serie de mamás que estábamos allí, 10 mamás en concreto, para crear esta asociación, darla a conocer y sobre todo para trabajar a nivel de la defensa de los derechos que tienen, en ese momento tenían los chavales, los escolares, tema educativo y también el tema sanitario, sobre todo en la detección y en las terapias y demás apoyos. Y a raíz de ahí, el año pasado hicimos el 10º aniversario, ahora ya vamos por el 11º año. Esto ha empezado, en principio era la etapa escolar, ahora ya hemos empezado a abarcar desde los 0 años hasta el senior. Las diferentes etapas del individuo con este trastorno y otros asociados, porque el TDAH nunca se da solo, es la base de muchos otros trastornos, siempre va acompañado de lo que nosotros llamamos los primos. Sí, falaremos de eso longo da entrevista. Diferentes. Queríamos preguntar, claro, acabas de celebrar, como dis, ese 10º aniversario xa camiño deses 11 anos de traballo. Botando un pouco a vista atrás, cales considerades que foron os maiores fitos, non? Os logros acadados por TDAH Salnés no voso radio de actuación, digamos, nesta década de trayectoria? Bien, hai que decir unha cousa, é que nos abarcamos a comarca Arousa Norte e Norte Sur. Arousa Sur temos delegación comarcal en Ribeira, pero tamén a comarca do Sar, comarca Ulla, Umi e Deza. En todos esos centros, a través dos gabinetes colaboradores, fomos pioneiros na figura do socio colaborador para poder empezar a traballar con diferentes profesionais que intentan resolver pois todas as casuísticas que teñen os individuos con este trastorno. O maior logro foi, primeiro, a visibilidade. Nadie coñecía, inda ahora pensa que isto é un invento das nais, que non é unha cousa que é algo que nace coa persona e morre con ela, e que é discapacitante conseguir o aumento da discapacidade e incluso da dependencia, conseguir que na escola se adaptara o protocolo de actuación para este trastorno xunto cos demais, e que se dera formación e información tanto ás familias como ao profesorado como o resto da sociedade. E o máis importante é o que estamos a conseguir agora, intentando que non é de todo, é que este é un problema da mente, no que vai incluído a saúde mental, un problema que a través do COVID se ha visto aumentado en diferentes a nivel conductual, e que para eso, que é unha demanda que lle facemos á administración, é que hai que recabar recursos, empezando polos sanitarios, empezando polos formativos para os diferentes profesionais e, sobre todo, a visibilidade e os apoios ás familias. Mira, xa comentabas agora, non, esa importancia de traballar no ámbito educativo, tamén no ámbito familiar, no ámbito psicolóxico, son, digamos, como partes moi importantes da misión que desenvolve TDAH Salnés. Neste sentido, por exemplo, no ámbito educativo, cales son, digamos, os servizos ou as prestacións que ofrecedes ás persoas que acoden a vos na procura de axuda? Ben, no ámbito educativo empezamos por a formación e información ás familias, pero tamén ao profesorado. Somos unha asociación que temos un convenio coa Consellería de Educación, damos formación nas escolas e nos AMPAs a través do CAF e do CFR, pero tamén a nivel propio. Este ano hemos dado un montón de formación, damos tamén temos todos os meses, unha formación para familias que a impartimos en colaboración co Centro Comercial Arousa, en Vilagarcía, que nos presta aula, e tamén temos as xornadas anuais nas que participan
profesionales importantes que abarcan as diferentes etapas e aspectos das persoas, que se celebra sempre coincidido ca Semana Europea do TDAH, que o Día Internacional o 27 de outubro. Este ano será o sábado 24 de outubro, a xornada durante todo un día, que o levamos facendo desde hai anos en colaboración co Concello de Cambados. Dentro dos minutos desvelaremos o cartel que xa teño por aquí agochado entre as ocellas de Martín Codas, desvelaremos ese cartel desas xornadas deste ano, pero unha cousa, preparando a entrevista, esta conversa con vos, que creo que tamén é importante dentro desa labor de divulgación que estamos facendo agora, como ti ben comentabas, Eva, esa parte de que o TDAH non é só unha cousa de nenos. O TDAH afecta a persoa dende que nace ata que é unha persoa anciá, non? É dicir, é importante poñer o foco en que non é unha cousa de nenos, que afecta a todas as franxas da sociedade, non? Que é discapacitante. Eu quero facer fincapé en isto. É discapacitante porque, volvo a repetir, non se dá só, dase sempre acompañado TDAH dislexia, TDAH trastorno bipolar, TDAH trastorno de alimentación, TDAH trastorno de conducta, etcétera, etcétera. Ojo, é moi importante, porque a veces como que é unha tontería, como deixamos por debaixo de outros, como pode ser os trastornos do autista, outros que sí que teñen ao longo dos seus grados unha maior dependencia, pero que o TDAH te imposibilita para moitas cousas e te repercute no teu día a día. E cando falamos desto, non falamos solamente na etapa infantil, falamos na etapa secundaria, cos problemas da personalidade, cando os rapaces van facéndose conciencia de se mesmos, con problemas de intento de suicidio, que bastantes, trastornos da alimentación, logo trastornos da personalidade, trastornos da conduta. Últimamente hai moitos con agresividade detectado, o que comentan os pais e o que comenta o profesorado. Logo despois chegamos á parte profesional, á parte na universidade, sobre todo na USC, que tamén temos un convenio con ela a través do SEPIU, tamén se adaptan, fan apoios para o alumnado, pero tamén no aspecto laboral. Un TDAH nun entorno laboral rígido non é comprendido e costalle, porque non vai a outro ritmo que non vai a outra persona. Logo, despois, no aspecto familiar, onde hai un neno con TDAH, hai adultos con TDAH e outros trastornos. E logo xa vamos un pouco máis alá do adulto ao sénior. Este ano, pois, un pouco máis alá, fai un par de anos, pero máis concreto este ano, incluso nos viñeron a comunicar nas residencias. Nas residencias, xa nesa etapa da vida no que xa non filtras, xa eres ti, notase moito máis de persoas que están atendendo a esta xente que che veñen a preguntar como se pode traballar ou como poden abordar as condutas que teñen estas persoas ou as discapacidades que teñen estas persoas. É importante non poñer o foco e aclarar que o TDAH está presente ao longo de todas as etapas da vida. Romina, ti tes aí esa publicación que impulsades de TDAH Salnés, e efectivamente neste caso poñendo o foco, estou lendo o título, poñendo o foco nesa primeira etapa infantil. Contanos un pouquiño en que consiste esta publicación, un pouquiño de información que se recolle nela. Pois, como decía Eva, estamos levando a cabo xa fai uns meses desde que me incorporei á Asociación TDAH Salnés, donde fago labor de terapeuta, vale? E focalizámonos en esta terapia porque creemos que para os nenos, tanto para os nenos como para as familias, que vai moi ben, axuda moito a autorregularse e a regularse, vale? Aquí falamos sobre a reflexoloxía podal, que é unha das terapias que abordamos en TDAH Salnés con colaboración do Centro Comercial Arousa, que nos deixan a sala para impartir o curso, vale? É un curso que vai enfocado aos pais para que aprendan a facer reflexoloxía aos seus nenos, vale? Un curso que dura un mes, ten unha duración de un mes, de 4 sesións, donde facemos teoría e práctica. Eles salen dali sabendo facer a técnica na súa casa e,
cun acompañamiento, porque nós sempre estaremos detrás para acompañalos, vale? É unha técnica que creemos que ten uns resultados moi bons á hora de que se regulen, de o que falábamos da frustración, de sobre todo eses nenos que últimamente pois hai moitos casos de, como decía Eva, non? De ira, de medos, de agresividade en algúns casos, non? Exacto, agresividade, conductas que cada día se están agravando máis, vale? Entonces, estámoslo poñendo en práctica e xa temos un recorrido e creemos que vai moi ben para este tipo de familias. E sobre todo tamén para o que falábamos antes, o coidador, que sí, para os nenos son importantísimos. Que pasa? Que os nenos teñen xa un montón de técnicas e un montón de sitios aos que acudir. O coidador sempre queda de último. O que se dice, non? Quen coida dos coidadores. Exacto. E estamos nos dando conta que non, que ten que ser primeiro o coidador, ten que saber coidarse para poder coidar. Un poquinho facendo unha similitude como coas emerxencias nos avións, primeiro poñerse un chaleco e logo axudar os demais. Exacto. Que pasa? Que te vas nun avión e a primeira inercia é poñerlle ao teu bebé ou ao teu neno, e non, isto é, vale? E é unha técnica, pois eso, que aprendemos a facer reflexología aos papás aos nenos, pero tamén a facerse autorreflexología a eles mesmos, vale? E traballamos tamén a aromaterapia. É unha combinación de dúas terapias alternativas que van moi ben porque os aceites de grado terapéutico van directamente ao sistema olfativo, que en 3 segundos están na pineal, entonces fan que a xente se regule moi pronto. Pois moi interesante esa parte tamén pois dedicada para as familias, non? E para pois mellorar ese benestar entre as familias, non? Entre todos os membros da familia. Xa acabamos de comentar que o TDAH pois afecta por igual a todas as franxas de idade, non só os nenos, senón que durante toda a etapa vital. E outra cuestión que vos quería preguntar é sobre, bueno, homes e mulleres, porque non sei se afecta de distinto xeito, non? No, efectivamente, de distinta maneira e en distintas edades. Neste caso a muller, sobre todo cando empeza na etapa madura, cando a menopausia, cámbialle por completo. Toda esa parte que de alguna maneira conseguía que non se notara tanto, que conseguía levala ao chegar a esta etapa da súa vida, aparece, se volca. Ben, a muller tende por si sola a que ser máis impulsiva a facer varias cousas a vez, a estar en moitos sitios e tamén a ter pois trastornos, etapas deses que chamamos baixóns, de etapas de depresión, como diría eu, nas que se sente insegura, nas que se sente frustrada. O home é máis activo, tira máis pa diante, e a parte vai un pouco máis a conduta, leva-o de diferente maneira, mentras a muller notaselle máis, o home como que se lle oculta, e aí xa entramos en outro tipo de patoloxías que son totalmente, que se lle dan máis a él por a condición de ser home. Mira, falando de diagnóstico, comentabas hai uns minutos, Eva, bueno, diagnóstico pode ser diagnósticar, como decíamos, en calquera momento da etapa vital, non é só unha cuestión de diagnosticar cando se é pequeno, pero creo que ás veces como que se tarda moito, non? En conseguir ese resultado, en acabar ese diagnóstico. Sí, bueno, no meu caso, eu xa había creado a Asociación TDAH Sanés pola miña filla pequena, que é disléxica, cando me diagnosticaron o TDAH con hiperactividade. As mulleres non soemos ter hiperactividade, somos poucas, no meu caso son un claro exemplo, esa se me nota, teño impulsividade, e máis o trastorno da ansiedade crónica. Pode ser moi, como decía antes, invalidante, complicaseche moito a vida. Ben, a mí me diagnosticaron cando me diagnosticaron a fibromialgia. Eu que din que non o podía, o sea, que din así, como eu, non, imposible. Entón, pois era tal, cando moitas veces se diagnostica eso,
por exemplo, se tes unha depresión profunda, entonces tamén soleche pasar, ou se tes un intento de suicidio ou cualquier outra, ou por exemplo, se tes nenos con estas condicións, xa din, usted virouse algunha vez que xa se vai un pouco o historial familiar. Ben, cal é o problema desto? Tárdase moito en diagnosticar, primeiro polos Sergas. Os Sergas tarda moito en darte consulta, hai poucos profesionais, hai sobre todo competentes en isto, e xa non digo solamente cos rapaces, sino tamén cos adultos, e os enfocados ao que dicíamos antes, a muller, que é totalmente distinto ao do home. E logo despois o tema terapéutico, é dicir, ti unha vez que estás diagnosticada, tes que seguir unhas pautas para poder levar a cabo convivir con este trastorno. Ben, non hai suficientes profesionais, logo teñen un coste para moitas persoas, moitas familias, inasumible. E logo está o tema da discapacidade, o que falábamos antes. É unhas cousas que falamos outro día cando tivemos a reunión coa Directora Xeral de Política Social e coa Xefa Territorial de Política Social en Pontevedra, o tema da discapacidade, da concesión dos grados de discapacidade, da dependencia, e cando falamos da dependencia xa falamos do sénior. Ben, eles dixeron que han avanzado bastante co tema de que en 6 meses xa se tal. Non, o problema está que ao mellor nos concellos non teñen os suficientes profesionais. Isto é unha cadena que empeza por desde a parte administrativa, desde a parte sanitaria. Entón, vai pouco a pouco. De todas maneiras, desde que estou eu, desde que se creou isto, ha avanzado bastante. Ainda queda moito, tanto a nivel sanitario como a nivel terapéutico como a nivel educativo. A nivel educativo estamos a moitos, sei que é algo que non debía de decir, pero vou a decir de que fai falta moitos apoios nas escolas, o da educación inclusiva non é real, e aí hai que facer hincapié, tanto eso, que a discapacidade, a dependencia e a inclusión. Son os 3 grandes hitos que ten a sociedade e a administración. Seguimos avanzando, pero moi pouquiño a pouco, quizáis non tan rápido como deberamos avanzar na sociedade. Comentábamos antes con Romina, non, algunha desas actividades ou exemplos de proxectos que levades a cabo, porque claro, facedes de todo un pouco, talleres de distinto tipo, programas de reforzo educativo, como comentaba agora Eva, e tamén outras actividades, porque tamén é moi importante, non, Romina, aparte, digamos, de lecer, de ocio, por exemplo, os campamentos, unha vertente, digamos, educativa, pero tamén unha parte moi importante ese tipo de actividades vinculadas ao entretemento ou a diversión, non? Súper importante, sí, para eles, porque fan comunidade, vale? Despois descubren cousas novas, porque temos un montón de actividades diferentes. Este ano o campamento foi un campamento moi diversificado, pois facíamos conxuntamente tanto salidas ao aire libre como talleres, talleres increíbles que os nenos quedaron encantados, desde aromaterapia hasta utilizar frutas para facer pinturas, utilizar minerales, utilizar cousas sensoriales para descubrir sensacións, esas sensacións unilas con emocións, despois todas as visitas que se fan tamén, o que nos fan. Despois que nos fan e que facemos nós, aproveitamos moito o pobo tamén para que descubran o seu pobo, e despois tamén é unha maneira de axudar as familias a que teñan un ratiño, non, de descanso. Bueno, pois nesta recta final da entrevista, pois precisamente imos a presentar pois un par de propostas que non chegan de TDH Salnés. Agora falamos tamén desas xornadas de outubro, pero claro, temos tamén este proxecto que se chama Proxecto Benestar, espazo de apoio para as familias. Contanos un pouquiño, Romina, en que vai consistir esta actividade. Bueno, esta actividade, temos programado unha serie de días, vai ser un día ao mes para todo o curso escolar, que vai partir a partir de que teñamos as xornadas do 24 de outubro, e van a ser obradoiros tanto enfocado a nenos como a familias, donde trataremos un montón de terapias e as escoitaremos tamén, vale? É moi importante escoitar o que eles necesitan, porque cada caso é un mundo. E trataremoslo a través das terapias para darlles axuda e que eles sepan
nas súas casas pois saber regularse e poder axudarse eles mesmos, non ter que estar continuamente dependendo. E a outra das propostas son esas xornadas do vindeiro 24 de outubro, que ademais vai ser primicia, imos presentar o cartel hoxe aquí no Verán. Contades un pouquiño, xa temos aí a data, 24 de outubro, alrededor de que temática van xirar este ano estas xornadas? Bien, vamos a ver la temática. Primero es lo que es toda la parte del cerebro, del neurodesarrollo. Luego vamos a hablar sobre todo lo que es la parte emocional, la parte educativa. Luego también vamos a hablar desde el propio yo. Vamos a tener una mesa de debate y creo que, no sé, alguna cosa más ahora en este momento no me acuerdo. Como sempre con profesionais e expertos. Sí. Además son unas jornadas que a formación está homologada, con lo cual tienen que vir personas que se dedican a esto. Temos xa cerradas, xa pechadas, con os ponentes pechados. Este ano tamén vamos a facer ao final a entrega da Azoka de Honor, que este ano será o primer ano que non poderemos contar ca impulsora da Azoka, porque desgraciadamente xa non está a nosa querida Mar Barral, que lle mando un bico a ceo, senón que vamos a ter outra e que xa temos tamén ao destinatario. Bueno, pues... Va a ser este ano unhas xornadas moi emocionantes, por las pequeñas ausencias, pero con temas cada vez xa para dar resposta a todas aquelas inquietudes e aquelas preguntas que nos fan os nosos socios, os nosos veciños, as familias e sobre todo o profesorado, que nos manda, ai, que tal, non sei que, nos vamos tomando nota de todo. Bueno, pois presentadas xa estas xornadas do TDAH 24 de outubro que se van celebrar no Concello de Cambados. Haberá tamén tempo, como sempre, para esa presentación oficial que facedes todos os anos e que non sempre contamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. Moitísimas grazas pola vosa visita e, bueno, un poquinho será a misión, non, deste espazo, deste tempo de conversa con vos, pois visibilizar, non, ese traballo que facedes dende TDAH Salnés e que tamén sirva pois este espazo pois para aquelas familias que precisen pois botar man, non, de todo o que facedes dende TDAH Salnés, pois que non teñan medo, que acudan a vos, que pidan información e que efectivamente se unan a este colectivo. Importante, que hai familias que teñen moito medo todavía a salir da... Ainda existe esa vergoña, esa, si, ai non o digas, non lle digas a miña familia, non quero que se saiba, todavía existe eso. E nós o que queremos é que a xente se sume, que se una. Cuantos máis socios, máis podemos facer. Rachando eses tabús e rachando eses estigmas, non, que ainda quedan na sociedade. Eva, Romina, foi un placer tervos aquí. Se os parece, pasamos por ali a copa a Romini, vamos a hacer un brinde, porque claro, ben merece o traballo de TDAH Salnés un recoñecemento e un brinde con Martín Kodax. Salud. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois aquí seguimos no Verán. O cabalo foi o gran protagonista no Concello de Meis. O municipio acaba de acoller unha nova edición da súa feira cabalar, unha cita na que se reúnen centos de afeccionados e amantes deste fermoso animal. Na programación deste ano, pois distintas propostas, entre elas pois un concurso morfolóxico, proba de trote ou incluso unha carreira de ponis. Esa muller enlouqueceu, Que tal, Dani? Que tal, amigos de Verán? Benvidos todos á Feira Cabalar de Meis. Xa vedes, os amantes dos cabalos teñen hoxe un día espectacular aquí, para disfrutar de que? De paseos, de rutas, e non só eso, concursos de morfoloxía e carreiras, o sea que cuidado co día que temos hoxe en Meis. Vai no cavalinho, vai no cavalinho, vai. Estabas te vendo aí que lle estabas dando mimos a este animal. Este gusta cabalo? Sí. Madre mía, e sabías me dicir que raza é? Porque chama moitísimo a atención. Pura raza española. Pura raza española? Sí. Pero é un animal xoven todavía, non? Sí.
Porque a mí soname que vin este cabalo xa o ano pasado aquí, pode ser? Claro, claro, sí, todos os anos. Todos os anos, non? Sí. Bueno, vexo que vindes que a indumentaria correcta hoxe. Home, hai que vir a un sitio como estes, non se pode vir de ir á festa. Que sodes de aquí, de Meis? No, de Villa García. Bueno, seguro que vindes todos os anos. Sí, xa é unha rutina desde pequeniño. Eu vou dizendo assim, vai, vai, o vai do cavalinho, vai, vai. Disfrutando da feira, Meis? Sí, mucho. Non me digas que isto é teu. Cámara, atende a diferencia de tamaño, Mira que eu mido 1,77 m. E a ti non che dá medo? A ver, porque es muy noble. Que eres de aquí de Meis? No, yo soy de la Puebla del Caramiñán, Desde a Pobla, vendes aquí? de la Pobra. Pero que vindes todos os anos? Pues os últimos anos sí que viñamos con él. O vai no cavalinho, vai, vai. Bueno, estamos con Jaime, propietario de Braseiro R, certo? Correcto. Bueno, acabas de concursar, que tipo de concurso era? Pues ten un concurso morfolóxico de españoles, cabalos españoles. Bueno, pues miran ya a súa belleza e os movimentos e todo, e a ver, bueno, a ver como queda a cousa. Ti tamén montas este cabalo? Sí. E non che dá medo tan grande? Non há. No. No. Como dixeron que se chamaba? A ver se é verdad. Braseiro. Braseiro, sí que conoce o chaval. O vai no cavalinho, vai, vai. Bueno, Dani, estamos con Jesús Llanes, suizo, hoxe aquí no concurso de morfología. Sí, así é, sí. Tocounos hoxe aquí, en Meis. E que tal, como está sendo o día? Ben, fai un poquinho de ariño, o cual alivia a temperatura que temos, ambiente magnífico, exemplares de primeira calidad. A verdade é que é un placer disfrutar de concurso como este. Pouco a pouco a raza mellora e o concursista e criador galego ten un nivel máis alto. O vai no cavalinho, vai, vai. O vai no cavalinho. É que imos salir de ruta ahora ou...? Si, eu me dá unha voltiña dunha horiña e media, unha hora, e a ver que tal. Bueno, como queres, daqui da zona ou visitante? Son casi visitantes, de do lado. De aquí do lado. E que, como estás vendo este ano a feira? Bueno, de momento hai moitos pavos a primeira hora, e a ver ao largo do día que se poñen un pouco máis interesante. A xente, todo, a ver. Bueno, a mí unha recomendación, hoxe non podo marchar de Meis sin ver... O canal Ríos Baixos. Bueno, nos démonos conta que está tendo un montón de acollida a feira cabalar de Meis. Sí, cada ano vai medrando un poquinho máis e, bueno, temos que agradecer á Asociación Ruta Rumba que se implica pois para axudar ao Concello para que cada ano pois esta feira sexa unha realidade. Bueno, non sei se te sorprenderá este dato, estuve falando con varias personas que efectivamente teñen na axenda a Feira do Cabalo de Meis. Que te parece? Pois a verdade é que sí, para o Concello é un orgullo, non? Porque esta feira ano pasado foi un referente de todo tipo de gando e que por menos unha vez o ano siga sendo referente, pois para o Concello é un orgullo. Bueno, Dani, nos hasta aquí chegamos na Feira Cabalar de Meis. Eu xa topei un cabalo da miña talla. Como podes ver, suspensión deportiva, pouca potencia e manillar ancho. Isto sí me dá seguridade. E marchamos agora ata a festa do Carme dos Pincheiros na Pobra do Caramiñal. A música e as distintas propostas lúdicas e festivas encheron o municipio durante varias xornadas. Pequenos e maiores gozaron de concertos hinchables ou a festa da escuma. Tampouco faltaron, como sempre, os sanjuerguines, así como os actos máis solemnes coa procesión na honra da patroa dos mariñeiros, acompañada pola banda de música da Brilat, que culminou cunha ofrenda floral a carón dos pantaláns en lembranza dos falecidos no mar. O pregón este ano correu a cargo dos membros do Club de Atletismo Deportes Barbanza. Non faltaron tampouco no Carme dos Pincheiros as verbenas nocturnas con orquestras de primeiro nivel como a Panorama City ou a Capitol, ou tamén sesións DJ e concertos dos máis variados estilos para todos os gustos. Un ano máis, os xigantes e cabezudos que desfilaron polas rúas durante todos os días de festa atraeron as miradas de veciños e visitantes, converténdose na imaxe máis distintiva dos Pincheiros. Nos falamos cos cabezudos. Aquí estamos muy bien disfrutando las fiestas del Carme dos Pincheiros y con muchas ganas de seguir ahora. Nos quedan aún hoy a la tarde y mañana y tarde y a darlo todo, a que la gente disfrute lo que estamos haciendo. Pesan, pero bueno, al fin y al cabo es la esencia del pueblo y lo lleva siempre con alegría todo. Bueno, como sempre hai que facer un pouco o tempo, ir así un pouco máis lento, pero bueno, é un día máis, hai que seguir bailando e que estés cansado e que toque.
E seguimos de festa en festa, máis de 35.000 persoas na Festa da Auga de Vilagarcía. A vila encheuse ata a bandeira para celebrar a cita máis multitudinaria do seu calendario, na que xa se considera unha das edicións con máis afluencia de xente dende os seus inicios, hai case 50 anos. A cidade foi un ano máis a capital da diversión, nunha xornada na que as altas temperaturas convidaban a refrescarse. Tras o tradicional traslado de San Roque, abriuse a veda e ninguén quedou seco. Milleiros de veciños e visitantes encheron o centro urbano cargados con caldeiros, pistolas de auga, globos e ata flotadores e todo tipo de artiluxos. E dende os balcóns a veciñanza, como sempre, moi implicada, lanzando auga aos que a piden dende a rúa. Nesa misión tamén colaboraron un ano máis os camións dos bombeiros, grandes aliados para combater a calor nesta cita que, por certo, está declarada de interese turístico nacional. Bueno, pois imos falar agora dun dos temas que máis presta falar do tempo, porque a todo mundo en calquera momento lle gusta falar do tempo. O noso convidado leva máis dunha década que se di pronto á fronte de Rezmeteo, un perfil onde vai publicando moitísima información alrededor da meteoroloxía en Galicia. El chamase David Domínguez. Que tal? Moi boas. Moi boas tardes, que tal? Pois nada, benvido ao Verán, xe dicía agora, máis dunha década á fronte, non, de Rezmeteo. Eu polo que estiven investigando, pois sempre soñaches, non, con ser home do tempo e, bueno, o teu xeito tamén é home do tempo, polo menos para máis de 70.000 persoas que xa te seguen a través das redes sociais. Non sei se isto de, bueno, estar pendente do ceo, de se chove, de se fai sol, de se fai evento, é unha cousa que, bueno, un interese que che surdiu hai agora xusto unha década, ou se xa ven de pequeno, non, que xa estabas aí pendente a ver se chovía ou non? Pois mira, isto venme desde que era moi pequeniño, desde que teño uso de razón sempre me gustou mirar para o ceo, mirar como se movían as nubes, mirar por que chovía, porque non, cando sí, cando non, cando facía frío, cando non. E pouco a pouco pois empecé a interesar non cando chove, senón por que pasa isto, por que non. Pouco a pouco pois empezaron a chegar libros á miña casa que me compraba a miña nai daquelas, despois empecé a traballar, chegou internet á miña casa, puiden investigar máis pois en foros, en páginas web, e en 2014 decidín abrir un blog que, bueno, escribía eu de vez en cando, pouco a pouco, o sea, unha vez á semana e tal, pero pouco a pouco foi medrando hasta que o que agora, que eu de verdade vos lo digo, nunca pensei que fose medrar tanto, o sea, que fose chegar a tanta xente como chega agora, sí. Claro, foi como un fenómeno pasar de ser un hobby a ser, pois, un portal de información o que a xente, pois, recorremos, pois, para consultar, pois, a ver como ven o tempo. Esa progresión foi, digamos, como meteórica, non? Sí, como xa digo, empecé en 2014 escribindo unha vez á semana, de feito, acórdome que se escribía en castelán, así, por nada. E foi a partir lembro dun furacán que pasara moi preto de Galicia en outubro de 2018, que fora o furacán Ofelia, que fora cando fora do lume das neves, todo por aí. Foi a partir desa época cando a páxina fixo un boom, hasta que agora, que eu aínda me costa asimilar moito cando vou pola rúa e me para xente e me di ti eres o do tempo ou ti eres o do tal. Eu digo, pero quen son eu? Son un chaval de Campo Lameiro que ten unha estación meteorolóxica na casa e escribe como a el lle gusta, é o que adoita non ver na tele, porque eu empecé a páxina pois por eu estaba canso do simple vai chover e vai facer sol, eu quería saber por qué, empecé a explicar a miña maneira e creo que parte do éxito da páxina reside neso, en explicar a miña maneira o porqué das cousas. Claro, pero bueno, ter tanta comunidade detrás e tantos seguidores tamén implica unha responsabilidade, porque as persoas que fan un seguimento, digamos, diario do tempo son como moi exixentes, porque como te equivoques logo colgan cheio San Benito e hai que ser, ¿no?, moi escrupulosos e moi rigorosos, non, con todos eses datos para dar, digamos, o pronóstico e as explicacións máis acertadas, non? Sí, pero mira, aquí teño que salir á defensa da miña comunidade que teño, porque o certo é que se erro, eu xa digo, non me importa errar, a meteoroloxía non é unha ciencia exacta, gracias a Dios, non? Pero sí que eu erro moitas veces, o sea, afirmo, non pasa nada, pero nunca
o sea, salvo un par de veces que eu me acorde, nunca teño así comentarios como dicindo, como recriminándome así de no, fallaches, tal, non sei que. Algún hater sempre hai, obviamente, claro, son máis de 70.000 personas, ao final algún ten que haber, pero teño que sair á defensa da miña comunidade que teño, porque de verdade vos lo digo que son xente moi respetuosa. De sorte, porque en certas cadenas de televisión que, bueno, como non acerten un par de veces xa lles caeu as de Dios, non? Despois, se non acertan coa previsión do tempo. Sí. Bueno, unha comunidade e un traballo que hai detrás do que te encargas facendo ese mapas, elaborando eses pronósticos, elaborando toda esa información que nos estabas comentando, decir, vai facer este tempo, pero vai ser así por tal motivo, buscar sempre esa explicación, no que aparte tamén é interesante saber por que pasan os fenómenos meteorolóxicos, pois preguntarche un pouquiño pois como é o día a día, digamos, o teu traballo de oficina, entre comillas, pois alrededor de todo ese traballo que desenvolves en Red Meteo. Pois mira, eu, bueno, para empezar, para poñer en contexto a todas as persoas que nos están vendo, eu traballo dunha cousa totalmente distinta a isto, o sea, para min este é un hobby que pasa que lle digo moitas horas. Eu, por exemplo, no meu caso, antes de empezar a traballar, antes de empezar o meu horario laboral como tal, oficial, eu despertame moi cedo e moitas veces pois xa programo, xa fago as publicacións do día e xa as programo para que se publiquen a X hora para eu non estar pendente do móvil, porque ao final son eu solo. E ao final, pois, a min reventame a cabeza se teño que estar pendiente do móvil seguido ou de publicar ou de, porque aparte, vale, eu teño este hobby, pero pois teño outros moitos. E ao final, pois, eu son unha persona, son solo eu, son 70.000 personas, e ao final, pois, bueno, eu intento ter todo listo o máis cedo posible, se non é antes de ir a traballar, pois é de susto despois de sair a traballar, pero, bueno, sí que intento telo todo moi posto ao día, son moi rígido para esas cousas, pero tamén antes era máis, agora é como que, bueno, son consciente de que cada vez chega máis personas, pero quítome bastante responsabilidade, é dicir, é imposible chegar, o sea, chegar a tanta xente como chegaba antes, é dicir, responder a tantas persoas como chegaba antes, porque agora son o doble, o triple, sigo sendo un solo, polo tanto, bueno, sigo igual que antes e volvo a repetir, eu creo que eso é parte do éxito de Red Meteo. Claro, porque a xente che pregunta, lóxicamente, a través de redes sociais, te preguntan cousas moi particulares, supoño que tamén, bueno, cousas de todo tipo, non sei se te lembras de algunha cousa, pero bueno, supoño que cousas de todo tipo, tamén xente que se ten un evento, unha boda, unha comunión ou tal, que tempo vai facer nesta parroquia, prácticamente, que tempo vai facer no adro da igrexa ao salir da boda, non? Prácticamente, non? Sí, aparte nesta época, pois bueno, é fácil, é relativamente fácil decir se vai chover nun bautizo ou a hora das días da misa, non? Pero cando chega a primavera ou outono, que xa son cambios máis, é moito máis complicado acertar, porque, eu que sei, se entra un frente atlántico sabes que vai chover a X hora, pero se, por exemplo, poño o caso de vai haber tormentas ou vai haber chubascos e tal, cando che preguntan, vai chover ás 5 da tarde no adro da iglesia de Ribadumia, e digo, é imposible sabelo, o sea, claro. Dígolle, pois, levade paraguas, por se acaso, pero que é imposible sabelo. Ou despois está a típica persona que che pregunta, eu que sei, ahora mismo estamos a 19 de agosto, pregúntache para dentro de 2-3 semanas. Xa. Eu digolle, mira, vou preguntar dentro dunha semana ou así, porque de momento pois é imposible. Pero bueno, hai de todo, pero entenden, non? O sea, de feito, volve preguntar, é dicir, a verdade é que, volvo a repetir, son maravillosos, Mira, ti tiveches, bueno, como unha especie de colaboración coa Axencia Estatal de Meteoroloxía, contos un poquinho en que consistía esa colaboración, porque implicaba que ti, bueno, pois como que tiñas como acceso ou colaborabas con eles recompilando datos dunha estación meteorolóxica ali na tua terra, no Campo Lameiro, non? Sí, bueno, xa sabía que pola situación xeográfica de Campo Lameiro, pois Campo Lameiro era unha zona bastante interesante climáticamente falando, porque, bueno, pois é unha zona na que está rodeada de montes, ten moito relieve, está como nun val... Encaixada, non? Ali no... Claro, está como no perlitoral, ali sabía que chovía moito, o sea, chove moito. Eu empecé, pois, teño curiosidade por saber canto chove aquí, e puxeme en contacto coa Axencia Estatal de Meteoroloxía, porque entereime de que se podía ser colaborador, é dicir, recoller datos cada día a X hora ou como mellor che viñera para saber como funciona o clima de X lugar, neste caso, Campo Lameiro, concretamente da miña veiga.
E, bueno, pois empecé, o sea, faleilles, mandaronme, primeiro foi un pluviómetro, o sea, un aparato onde se recolle a chuvia que vai caendo, e despois, pois, bueno, dixen, bueno, pois vou avanzar un pouco máis, e pedinlle unha caseta onde se meten os termómetros para saber que temperatura tal, e pouco a pouco eu mandaballe, iba, pois, cada día a X hora a miña veiga para anotar os datos das últimas 24 horas, e ao final de cada mes eu mandaballe un correo cun archivo a eles, pois así foi, ainda sigo facendo, só que agora non colaboro tanto como eles, con eles, senón máis hacia min, é dicir, teño unha estación meteorolóxica automática propia miña, que basicamente pois fai o mismo, pero automáticamente, é dicir, non teño que ir a nada. Que se recompila os datos. Claro, porque ao final é imposible, a vida de cada un vai variando. Eu antes fai anos podía facelo, agora non, e ao final de adaptarse ás circunstancias. Claro, o feito de nacer, bueno, pois nun concello, neste caso do interior da provincia de Pontevedra, no campo Lameiro, supoño que tamén o tempo, o interese por saber o tempo que fai é diferente a como podía, tradicionalmente, digo, non históricamente, como podía ser nas cidades dun entorno rural, como pode ser o caso do campo Lameiro, digo, máis que nada pola xente que estaba máis pendente polos traballos que se desenvolvían tamén, non? Non sei se ese interese aínda se nota, por exemplo, ali na túa terra ou en concellos próximos, aínda se nota ese interese que nas cidades pois igual lles dá un poquinho máis igual, non sei. Claro, a ver, ao final a meteoroloxía é un tema que está no día a día, o sea, eu creo que todos nos levantamos pola mañán e abrimos a ventana e miramos a ver como está o ceo, non? Para ver que nos poñemos ou tal. Pero sí que é certo que no rural, pois, o interese pola meteoroloxía é moito maior, obviamente, porque está o campo, está o agro, está pois as plantacións, e ao final moito da colleita depende o sea, a colleita depende da meteoroloxía. Ao final, a partir da hora, na Ribeira Sacra, por exemplo, pois empezan a estar pendentes do ceo por se ven unha sareivada ou un pedrazo enorme que lles impide vendimiar, e ao final, pois sí que creo, certamente creo que no rural o interese pola meteoroloxía é moito maior que nas cidades, pero por motivos obvios, é dicir, nas cidades non interesa tanto se tens que salir con paraguas ou tal. Sí, pero ao final, molesto, pero nada máis, digamos. Pero ao final no rural xa non é que te vais mollar ou non, é que moito da túa vida depende deso. E ao final, pois, obviamente, claro que sí, claro que hai máis interese. Canta xente non está agora mesmo na comarca do Salnés pendente de como veñen os próximos días, que xa temos aí encima a vendima, así que moitísima xente que estará agora pois dos nervios e esperando que o tempo se porte ben e que non estrague a colleita, non? Claro. Bueno, estamos nun momento, intenso no meteorolóxico, iso parece que xa levas, pois iso, 12 anos, non? Mais ou menos xa con Meteo en marcha. Observas que efectivamente o tempo está cambiando, que todo isto que se está falando últimamente é unha realidade, algo que moitas persoas siguen negando, pero efectivamente o tempo está mudando? Sí, o sea, eu digo que sí que é certo, e aparte, o sea, é que os datos están aí, cada vez fai máis calor, eso é innegable, o sea, os datos están aí, pero xa non só no verán, é dicir, no inverno agora escasean as nevaradas, xa non digo en cotas baixas, xa non digo que neva aquí, por exemplo, en Sanxenxo, senón as nevaradas que antes había na montaña e tal, agora pois apenas hai, é dicir, chove, é dicir, en canto a chuvia, sí que teño que dicir que chove o mismo, non se observan grandes cambios na distribución da auga, sí que é certo, na cantidade, na distribución sí, é dicir, temos menos días de chuvia, pero máis concentrado. Claro, é dicir, é como máis mediterráneo, é dicir, chove máis en pouco tempo. Claro, como este pasado inverno que foi un non parar de chuvia, non? Choveu 50 días seguidos e de repente, desde finales de marzo a abril, apenas choveu. Digamos que eso, chove a mesma cantidade, pero é dicir, moito menos tempo, de aí que moitas veces haxa pois asolagamentos, bueno, pero despois, por exemplo, os veráns de agora son moito máis difíciles de levar, fai moito máis calor, a auga do mar este ano, por exemplo, está sendo animada como está hai unha vaga de calor mariña que se chama, é dicir, que está moito máis quente do que é habitual. Antes, en pleno verán, ao mellor pois entrabache un frente atlántico que se podería regar e mollar a terra. Agora entrache algo, pero un orballo, unha néboa marítima, é dicir, sí que observo que cada vez o verán é máis duro, é dicir, chega antes e marcha despois.
A chuvia chega máis ou menos na mesma época, é dicir, a partir do Pilar, máis ou menos. Sí. Pero chega, pero sigue facendo calor, é dicir, chove con bochorno, con calmuzo. Bueno, o que podo dicir é eso, que sí que se observa, pois eso, que en canto á chuvia non hai en cantidade, non hai grandes variacións, pero na calor sí que, é dicir, non hai pode haber un extremo, pero o importante de todo isto é a media. Cando antes había, ao mellor, poño un exemplo, o sea, hipotético, 30 días de 30 graus no verán, agora, por exemplo, ao mellor eses 30 graus agora son 30,5. Eses 30 graus e medio que hai, eso notase moito nas medias, eso notase moito. Bueno, ahora que comentabas a temperatura da auga, levamos xa moito tempo escoitando a mariñeiros, mariscadores, pois advertindo, por exemplo, aquí na ría de Arousa, nas rías baixas, pois das consecuencias dese incremento das temperaturas, pero claro, vas á praia e escoitas a xente dicir que está encantadísima con que a auga este quente, que por fin te podes bañar aquí nas praias en Galicia, pois con total comodidade, porque ten unha temperatura fantástica para o baño, pero creo que deberíamos facer como ou lanzar unha mensaxe de concienciación de que iso non debería ser así, non? Que a auga en Galicia nas praias ten que estar fría, non? Claro, sí que creo que hai moita ignorancia no sentido de que no que é bo é o que non, no que nos gusta, pero en realidade o que é bo para a natureza. É que a auga en Galicia ten que estar fría, é dicir, sempre estivo fría porque polo nordés, polo afloramento mariño, é dicir, o nordés aquí chega e como chega da terra, impulsa as augas da superficie do mar cara dentro e iso fai que afloren as augas do fondo. Polo tanto, as augas do fondo están moito máis frías, pero que pasa? Iso para o marisco, para iso todo é rico en nutrientes, é dicir, as rías de Galicia son ricas en nutrientes gracias ao afloramiento, é dicir, a esas augas tan frías, a esas temperaturas de 13 graus que temos cando nos metemos na auga, pero en cambio, claro, obviamente, se ti vas á playa e te metes con a temperatura de 19 graus na auga, pois está boa, pero en realidade o que está pasando hoy é un desastre para toda esa fauna que hai aí, porque ao final esos animaliños que están aí non están habituados a esa temperatura, eso ao final é malo. Mira, vouche preguntar agora por unha expresión que últimamente escoitamos moito: Galicia é un refuxio climático. A mí é unha frase que non sei, non me acaba de chistar, pero bueno, a ver, o experto, que opinas? A ver, sí e non, é dicir, ti se queres escapar do calor, telo moi fácil, podes ir para a Mariña Lucense e ali pois tes eu que sei, ponte de 60 días que ten o verán duro como tal, pois ao mellor haiche 50 nubrado e con temperaturas de 20 graus, ali pois, sí, se queres ese turismo de fresco, sí, pero por exemplo, claro, Galicia para ser tan pequena ten moitos microclimas, e mentras na Mariña están con 20 graus e barruzando con orballo e con néboas, te vas a Ourense, por exemplo, estos días pasados en Ribadavia había 43 grados. Sí. Ao final, pois, bueno, en refuxio climático depende do que che guste, é dicir, hai para todo, temos desde temperaturas frescas hasta torrarse, o sea, eso depende, é dicir, depende do que busques. Sí, claro, ti das o tempo para toda Galicia, estabas falando de algún punto en concreto da nosa xeografía que ten as súas particularidades, por exemplo, aquí nas Rías Baixas temos, non, esas brisas, ese réxime de brisas que entra polas rías na Mariña, ese efecto, non, que sempre teñen ali esa nube, digamos, permanente, as zonas do interior. Hai algún punto en Galicia que sexa, digamos, a hora de facer as predicións e de interpretar os datos, que sexa pois especialmente complicado facer o pronóstico porque é moi cambiante ou pois os modelos pois non son capaces de atinar esa imprevisibilidade meteorolóxica? Non diría así lugares como tal que sean máis complexos que outros, ou que si diría situacións máis complexas que outras, como por exemplo pode ser unha situación de treboadas na que pode chover a 1 kilómetro da túa posición, ou tamén cando temos néboas nas Rías Baixas, porque moitas veces ti pensas que van a abrir moito antes e de repente resulta que non abren en todo o día e ao final está aí a xente de remete dicindo os mensaxes dicindo, bueno, ao final non hubo día de playa, non pasa nada, ou ao mellor ao contrario, ao mellor pensas que non vai abrir en todo o día e de repente abre. Sí que diría que tanto a néboa
como as treboadas, para min, o sea, no que a mí me toca é o máis complexo de pronosticar, pero non diría que hai lugares máis difíciles que outros. Claro, máis complexo, por exemplo, no caso das brétemas, eu cando saio da casa pola mañá para vir traballar, igual ali na ría de Pontevedra está cuberto de brétemas, parece que o día non vai abrir, pero chegas aquí ao Salnés e cambia completamente o conto. E claro, no mapa non aparecía exactamente iso, porque claro, é moi difícil, non, de predecir esas zonas onde van a aparecer esas brétemas, por exemplo, non? Claro, porque ao final as brétemas son, temos que ter en conta que as brétemas son nubes baixas que móvense polo vento en superficie. O vento en superficie é moi variable cando temos néboas, e tanto se ven, se están aquí, por exemplo, vendo leste, o mellor onde estás ti, pois vendo o sur, e ali pois non as arrastra hacia ali, é dicir, pero en cambio chegas aquí, está todo coberto. O vento, é dicir, nas rías baixas, o vento para as néboas é super importante. Mira, vou te preguntar agora, porque claro, agora que andamos co móvil, todo o mundo, todo en todo momento, a xente que está aí cos aplicacións de consulta do tempo, as páxinas web, non, onde se miran eses modelos, que hai 20.000 páxinas web que son o tempo non sei que, o tempo punto non sei canto. Ese tipo de páxinas ou esas aplicacións que veñen co teléfono móvil, que xa te aparecen aí na pantalliña de inicio, ofrecen información fiable? Podémonos guiar un pouquiño delas, ou é mellor recorrer a Red Meteo e xa está? É mellor, xa acudir a Red Meteo e xa está, porque, sinceramente, a ver, non tiro para a casa, pero sí que a min personalmente esas aplicacións non me gustan porque son moi automáticas, moitas veces non se rixen pola actualidade, senón por pronósticos de fai moitas horas, e ao final eses pronósticos de fai moitas horas nun sitio como Galicia, que temos pois ventos moi cambiantes e tal, pode cambiar en calquer momento. Ao final, pois sí que acudiría a páxinas oficiais, como pode ser, pois tiro para casa, Red Meteo, pero pode decir Meteo Galicia, a Axencia Estatal de Meteoroloxía e tal, e deixar de pronóstico, típico pronóstico por horas de Android ou iPhone e ir a axencias oficiais de verdade, sí. Claro, porque, por exemplo, hai certas marcas de teléfonos móviles que podemos dicir por experiencia de usuarios que coñezo, que sempre din, sempre moi catastrofistas, se hai unha mínima sospeita de tal, di que vai chover. Sí, por eso é mellor acudir a páxinas que son, pois, que están gestionadas pois por persoas que as actualizan que se dedican a eso profesionalmente, a cada hora, a cada minuto, e ao final, pois sí que esas páxinas e eses pronósticos por hora non os ves, non os acabo de ver. Bueno, pois hai uns días tivemos a oportunidade de ver outro fenómeno, neste caso outro fenómeno histórico, podemos decir, como foi esa eclipse que, bueno, vivimos en toda Galicia, aquí tamén nas Rías Baixas, unha eclipse que dende logo nos puxo a todo o mundo mirando cara ao ceo. Pois efectivamente, milleiros de persoas, xa digo, en todo o país, buscaron os puntos máis altos e despexados para non perder detalle deste fenómeno, con lentes de protección homologadas e tamén telescopios. A expectación foi máxima en lugares emblemáticos como o Monte Pedroso en Santiago ou a Torre de Hércules na Coruña, porque xa saben que a metade norte de Galicia era onde mellor se podía ver esta eclipse. Pero no norte apareceron ao final algunhas nubes que non deixaron gozar desta eclipse no seu esplendor, aínda que ofrecendo tamén imaxes inesquecibles. Aquí nas Rías Baixas, a eclipse desenvolveuse en perfectas condicións meteorolóxicas, cun ceo prácticamente despexado. En vilas como Sanxenxo, Vila García ou Poio, as zonas máis altas convertéronse en auténticos observatorios, pero tamén nas praias, dende onde moitas persoas seguiron tamén este fenómeno. Foi entón cando a lúa se interpuxo entre a Terra e o Sol. Un momento que na Terra nos deixou dúas sensacións: descenso da temperatura e unha luz crepuscular nun solpor que durou menos de 2 minutos. E dende logo creo que nos deixou a todos coa boca aberta. A ver a David, onde te pillou esta eclipse, ou máis ben cara onde fuches para ver esta eclipse? Contanos. Pois mira, eu despraceime cara aos Ancares, e foi unha experiencia totalmente, increíble. De feito, bueno, eu personalmente teño que decir que estaba xa un pouco xa hasta as orillas de tanto bombo, de bueno, tanto, creo que estábamos todos un pouco saturados de tanto medo de si as gafas valían, de si non e tal, pero bueno, sabía que iba a merecer a pena. Foi unha cousa que non o esqueceremos nunca. De feito, nos Ancares veuse con totalidade, durou 1 minuto e pico, e foi unha cousa que
é que non se olvida, esas cousas non se olvidan. Eu sabía que iba a ser impresionante, pero hai no que vivir, o sea, de verdad. O sea, claro, como foron esas sensacións? Porque ti ademais fuches esa franxa perfecta, non? Onde era eclipse total, porque aquí, por exemplo, nas Rías Baixas non foi total por moi pouquiño, pero como foi esa sensación, non? Nese momento, cando ves que é perfecta esa eclipse, como foron, digamos, as túas sensacións? É unha cousa que non se pode explicar, tío, porque, o sea, de súpeto baixa a temperatura un pouco, ves, empezan os grilos a cantar, de repente empezan unhas aves a girar en riba túa a facer cousas extrañas, a xente toda berrando, flipando, aplaudindo, ves os aplausos. Ves a corona, aparte eu vino nun hotel, éramos poucos, no xardín do hotel, era unha cousa, o sea, que ao non velo no medio de tanta xente era ainda mellor aínda. Ves a corona solar, de repente, eu non sei se ao resto de persoas que nos están vendo que o puderon ver inteiro, o sea, total, lles pasou, pero a min pareceme ver como enorme, o sea, a luna sobre o sol enorme, como un burato negro enorme no ceo. O sea, foi unha cousa que non se vai volver, nós, por exemplo, polo menos, a non ser que te despraces, non imos volver ver nunca aquí, en Galicia, polo menos. Quen tuvo oportunidade de velo, o sea, que leva un recordo para a vida. Claro, creo que aquí nas Rías Baixas fomos un pouquiño menos afortunados os que non nos desplazamos para velos, porque ao non ser eclipse total non tivemos ocasión de ver esa coroa, non? Como se iluminaba ao redor, que nos quedou esa imaxe que era se cadra o momento máis espectacular, non? Sí, a ver, xa os profesionales disto xa decían que iba a haber moita diferencia entre un 99,9% de ocultación do sol a un 100%. Sí. Realmente é así, porque cando ves que xusto é o momento xusto no que a lúa oculta o sol e pasa a ser 100%, de repente a oscuridade pasa a ser casi completa e ves como no horizonte aínda hai luz dos sitios onde non está sendo total, e que é unha sensación como indescriptible, o sea, máis que fotos, o importante é velo, quedarse coa imagen na cabeza. Claro, eu que vin dende aquí, dende as Rías Baixas, claro, non tivem a ocasión de velo total, e vou dicir unha cousa que igual é unha parvada, pero a min casi me chamaba máis atención o que estaba pasando na Terra, esa tonalidade tan rara, non? Esa sensación, a ver, que non era frío, non? Pero que decías, joder, acaba de baixar a temperatura como de golpe, esa sensación en terra que poñendo as gafas e mirando cara ao ceo. Sí, o sea, a reacción da xente, como flipaba ese cambio de ton nos montes, no meu caso, porque estaba rodeado de montes, os cambios de ton na erva, na paisaxe, ese medo a que aparecer algunha nube de repente e fastidiar a todo, ese a ver que pasa, ese a ver non mires por a xente toda preocupada por se miraba sin gafas ou se non sei, foi unha situación un pouco extraña, pero maravillosa. E no teu caso só lentes, porque no meu caso sí, só lentes e grazas, pero no teu caso levaches algo máis, non sei se algo máis para observar ou simplemente coas gafas xa se puido vivir o momento? Non, eu levei as típicas gafas que venían na farmacia, xa está, a verdade non me esmerei moito máis, non facía falta moito máis. Bueno, pois imos ir rematando xa este tempo de conversa. Bueno, quereche preguntar, co teu permiso, pois preguntarche, pois a ver como vai vir esta fin de semana que temos así por diante, porque creo que estamos agora mesmo nun punto de inflexión no meteorolóxico, que tivemos uns días de moitísima temperatura aquí nas Rías Baixas e abafante, e estamos xusto agora no momento no que estamos a gravar este programa, vivindo esa xornada, digamos, de transición, non? Sí, mentre estamos grabando isto, a brisa xa empeza a facer acto de presencia, xa fai algo máis de fresco, pero sí que é certo que, bueno, xa a partir de, o sea, xa esta fin de semana sí que hai risco de chuvias, como sempre nestes casos, non os podo dicir exactamente a que hora vai chover, nin onde, nin en que sitio exacto, pero sí que é certo que, bueno, que aumenta o risco de chuvia, sobre todo no interior e no norte de Galicia, non tanto nas Rías Baixas. As temperaturas, sobre todo, para alivio de moitos, personalmente tamén. Sí, estaba desexando. O verán cada vez, unha popular opinion, o sea, cada vez o verán leva o peor. Sí. Pero sí que é certo que eso, que cada vez as temperaturas van ir suavizándose, non vai facer frío e nada deso, pero polo menos non imos a bajar, eso é importante. Bueno, antes me decías que che molaba un pouquiño aquelas persoas que che escriben e che preguntan, oye, como vai vir dentro de 3 semanas o tempo? Eu collo vacacións en setembro, na segunda quincena de setembro. Vou ter se algunha oportunidade de ir á praia ou é imposible a día de hoxe albiscar como vai vir setembro?
Mira, o que lle digo moito a estas persoas que me preguntan así a tanto prazo, digolle que mentiríache, pero non podo. É dicir, non podo dicirche cousas que non son. Polo tanto, pódeme preguntar nunhas semanas ou nun momento que ti consideres oportuno para organizar ti as túas vacacións con solvencia, pero de momento é imposible, non che podo dicir nada porque sería non acertar, basicamente. Bueno, pois en tal caso, pois meto bañador e paraguas na maleta e non hai problema ningún. Foi un auténtico placer recibirte aquí no Verán Verán. Moitísimas grazas pola túa visita. Se te parece, rematamos pois brindando por Red Meteo e animamos tamén a todos os nosos espectadores a que pois conecten contigo a través desa páxina, dese perfil en redes sociais para estar moi pendentes do tempo en Galicia e preguntándolle o que queiran a David, así que, Odito, moitísimas grazas e por Red Meteo. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois aquí seguimos no Verán Verán, tempo agora para a nosa axenda para que vostedes tomen boa nota das distintas citas que aínda temos por diante nas vindeiras semanas. Comezamos no San Bartolomeu en Noia. A programación arranca este venres, pero vai continuar ata o vindeiro día 26. Das propostas destacamos o concerto este sábado de Efecto Mariposa ou o domingo a visita da Orquestra Mondragón e Conductores Suicidas, un tributo a Sabina. O luns París de Noia e o mércores Orquestra Cubo ou un espectáculo de humor de David Amor, entre outras moitas cousas. Festa do Porquiño á Brasa en Amil, no Concello de Moraña. Neste caso, os días 29 e 30 de agosto, o sábado con xogos tradicionais infantís e a xuntanza de Airiños de Amil. O domingo, día grande, co xantar popular e esa degustación do porquiño á brasa. Nesta xornada tamén haberá distintas propostas musicais. Vila Blues en Vilanova de Arousa. Proposta para os días 28 e 29 de agosto. O venres o día comezará cun espectáculo de rúa con Vilanova Orleans, dando paso a actuacións en directo de Rockin' Gina and the Sentinels, Best Boy, de New Orleans Gospel Choir, de Sinelli Brothers e a reconocida banda Dr. Feel Good. O sábado 29 a música continuará cos concertos de Ruxe Ruxe, actuación especial de Marta Hyde e Julián Maeso, Organ Sextet, e o directo de Principles of Joy, entre outros. E temos tamén a Romaría Popular da Divina Pastora en Cambados. Este sábado á noite arrancará esta romaría coa degustación de balde de mexillóns e queimada. Na parte musical, os grupos La Supersonic, Jimenos Band e Nuevo Plan. O domingo, ademais dos actos relixiosos, teremos por Cambados a Bou de Bou, a agrupación Condexido e a agrupación músico-cultural de Ribadumia. Pola noite, fin de festa con Miramar. Bueno, a nosa seguinte convidada naceu nunha illa do Pacífico, logo medrou noutra illa do Índico e dende hai xa uns cantos anos está sentada aquí na comarca do Salnés. Recibimos aquí no Verán Verán a artista multidisciplinar Amélie Trotet. Que tal? Moi boas. Hola, boas. Pois nada, benvida ao programa, benvida ao Verán Verán. Xo dicía agora, leva xa uns cantos anos por Galicia, en concreto pola comarca do Salnés, vives no Concello de Meis para ser exactos. Como te sintes vivindo aquí, logo deste periplo vital polos mares do mundo? A verdade é que xa levo 18 anos aquí, xa levo aquí máis tempo que onde nacín, onde crecín, entón a miña terra xa é Galicia. Bueno, e contanos un poquinho, pois eso, antes de chegar a Meis, ese periplo polo mundo, tamén para un artista como a ti, non? Ir coñecendo outras culturas, outros xeitos de entender, pois, a música, a danza, que aporta, non? Na túa trayectoria profesional e artística, que aportou todo este periplo vital, digamos?
aportó una identidad propia, creo, porque, bueno, empecé a danza en Illa Reunión, que es una illa de mezcla de culturas, indias, chinesas, europeas, africanas, y ya los ritmos son súper potentes, ricos, y luego pues estudié danza en Malasia, danza contemporánea, y hay otro estilo también de música de movimientos, y todos los movimientos esos han enriquecido la miña danza. E como foi que chegaches? Bueno, claro, se estará preguntando a xente, como foi parar ao Salnés? Pois estudei en Francia e logo en Irlanda, e en Irlanda do Norte coñecín unhas galegas e vin a visitarlas, e logo despois de facer a Escola Profesional de Danza en Francia dixen, pareceme un bo sitio para... Un sitio para quedar. Para quedar, para ficar. Foi un pouco froito da casualidade, non? De ter coñecido non esas rapazas, e foi un pouco froito da casualidade, non? A realidade é que non hai casualidades, que todo ocurre por algunha razón. Claro, está ben. Sí. Bueno, ti es como decía, unha artista multidisciplinar, actriz, bailarina, performen. En que momento da túa vida sentiches que todo isto, que non é pouco, era o que te querías dedicar? Pois aos 15 anos, cando integrei a Compañía Profesional de Danza Contemporánea, xa decidín o escenario é o meu lugar. Teño que desenvolverme aquí, onde me sinto libre, onde me sinto feliz. Foi xa de moi xoven. E logo, pois, despois do Covid, cando pechei a miña escola de danza, que tive nunha escola durante 10 anos, decidín dedicarme aos escenarios. Dixen, pois xa está, a ensinanza encantoume, pero o que me fai feliz realmente é transmitir emocións, transmitir arte, eso. E ata os 15 anos, non? Cando eras nena, por exemplo, non che tiraba, por exemplo, o mundo do baile, non tiñas, digamos, atracción por todo iso? Claro. Ou sí, non? Xa apuntabas maneiras, non? Sí, claro, xa, pero non sabía si ia facelo profesionalmente e eso. Claro. Logo xa o tiña clarísimo. Bueno, ti combinas teatro, danza, acrobacias aéreas, espectáculos con lume. Como dialogan, non? Dentro da túa faceta artística, como dialogan todas estas disciplinas coas que traballas a hora de concibir unha peza ou un espectáculo en concreto? A verdade é que intento buscar a maneira máis natural de pasar dunha disciplina a outra. De feito, este ano estive a montar varias obras que presentei en colexios, en escolas de idiomas e eso, e combinaban eso, as artes circenses do lume, bueno, non se podía encender o lume, pero sí que movía os aparatos, dos zancos, logo dos aéreos, e pasaba dunha disciplina a outra por medio do teatro físico e da interpretación. E a verdade é que o corpo fala por si só. É moi fácil, tú dirás, non é fácil de pasar dos tancos aos aéreos, pero a verdade, fíxenno. Para mí non me parece fácil, pero bueno, creote. Si buscas pola historia que montas, a maneira de facelo, é moi interesante, é moi... algo que me motiva moito, crear. Seguramente a xente ten moitísima curiosidade por saber, bueno, como é o teu traballo, dirá, a ver, como é o que fai, que dixo dos zancos, tal. Trouxéchenos varios vídeos para ir revendo ao longo da entrevista. Se te parece, comezamos, pois, por exemplo, polo dos zancos, para que a xente poida ver, pois, unha pequena mostra do traballo de Amélie. Pois aí te estamos a ver, contanos un pouquiño, non, como é ese traballo cos zancos que estamos a ver aquí neste vídeo. Pois, visto con vestimentas moi grandes, moi fermosas, que de feito que fajo eu, que me axudou un montón miña nai, pero cada vez intento inventar algo novo. Incluso ás veces estou 2 horas antes dun show e digo, aquí falta aí algo. E vou engadindo, vou mellorando as vestimentas cada 2 por 3.
e pois súbome aos zancos, estou a 3 metros de altura. Carai. E tamén teño uns zancos de saltos que son máis pequeniños, pero que me permiten pois vestirme como animais, como teño unha personaxe que a cerva da natureza e pois eso, permíteme xogar máis cos meniños, bueno, e cos adultos tamén, claro, que... hombre, por suposto, claro que sí. Sí. Mira, agora que falas da natureza, precisamente é unha temática coa que tes moita relación, digamos, dentro das túas propostas, dos teus espectáculos, a natureza, a auga, a terra, o mar, o lume. Sí. Con cal destes elementos, digamos, te identificas mellor a hora de traballar? Vaya trampa de pregunta, porque eu estive a pensar, porque me dixen teño que identificarme cunha máis, non? E cheguei á conclusión de que non. De que somos un pouquiño de todo, ok? Sí, que de feito chamaronme meiga varias veces e dixen, pois era verdade, porque xogo con todos os elementos, tanto coa auga como coa terra, o lume, o aire. A contorna para min é o máis importante desta vida, porque a natureza está aquí antes que nós, temos que cuidarla, é o que nos dá paz, tranquilidade, e entón eso, eu síntome viva como artista, pois interactuando coa natureza, cos elementos. Porque elixir un podendo ser un pouquiño, non? De cada un destes elementos, non? Exacto, o lume, pois bailo co lume, o aire, fajo aéreos, estou nas teas aéreas, no aro, incluso teño un aparato que é un lollipop, que é unha plataforma con un pole e un aro en riba. Logo coa terra, pois toda a danza que fajo, a danza contemporánea, que é moi terrenal, moi difundirme co espazo. E a auga, pois son consteladora fluvial, entón atopo na auga a enerxía para contestar a certos puntos. Seguro que hai máis unha persoa que dixo, como que dixo que era? Logo preguntoche por eso, logo preguntoche por esa parte. Creo que tamén temos un vídeo de acrobacias para que poida ver a xente tamén ese contacto co aire. Imos ver ese segundo vídeo, esa segunda proposta que nos trae Amélie Trottet para coñecer tamén esa faceta, esa interacción súa das acrobacias aéreas. Pois aí te estamos a ver, contanos un pouquiño, explícanos un pouquiño as imaxes que estamos vendo. Sí, pois as imaxes que vemos, estou colgada dunha grúa nunhas teas aéreas, entón bastante alto. Eso permite pois que poida voar un pouco en riba do público e aportar algo máis espectacular os aéreos, que xa de por sí xa é espectacular, claro, ¿no? Sí. Tamén hai imaxes dunha intervención que fixen para o 8M, para o Día da Muller, dun espectáculo, unha obra que creei con aéreos e con teatro físico. Bueno, pois, como é a sensación, non? De cando estás alá arriba, neste caso pendurada, xa máis que como artista, xa como vivencia propia, non? Que se sente, non? Facendo iso tan alto. Pois xa de por si os aéreos tes que estar moi seguro do que faz e apretar ben as mans e todo o corpo. Ir decidida, non? Sí. Pero cando estás tan alto nunha grúa, para min é unha sensación de liberdade, da adrenalina que está e do vivo que un pode estar. Dicir, é espectacular, teño moita sorte de estar aquí, claro, de poder facer eso que estou a facer. Non todo o mundo está que, bueno, pode voar. No, efectivamente, no, son máis ben moi pouquiñas persoas, non? As que teñen ese privilexio, non? Sí. Bueno, pues eso. Eu penso que liberdade, unha sensación maravillosa, entón. Sí. Bueno, se parecimos co terceiro vídeo, xogando con lume, neste caso podemos dicir que outra das facetas da nosa convidada, os seus espectáculos con lume.
Bueno, a ver, contanos neste caso, tamén espectáculos moi vistosos que chaman moitísimo a atención do público, Sí. supoño, non? Pois esos dous aparatos que estou a ensinar son un paraugas de lume e unha estrela de lume. Dous aparatos que fixen eu. Ah, carai. Coa miña parella, estivemos a argallar iso moitas horas. E a verdade é que son moi vistosos esos aparatos, que son moi grandes, interactuar co lume e a xente é impresionante porque o lume pode dar medo a xente. Eu xusto teño esa picardía, non? De xogar con eles, provocar un pouquiño, provocar, ao público. ensinarlles como poño a man en riba do lume e que non pasa nada, o escupir tamén lume, que é escupo lume. Bueno, no vídeo non se ve, pero tamén uso abanicos, mazas e logo pois outros aparatos máis pequeninos, máis grandes. Mira, preparando esta entrevista me comentabas unha cousa que me parece moi interesante agora que estamos a falar, bueno, destes espectáculos con lume, que é un poquinho o fenómeno de cancelación que estades sufrindo, bueno, pois deste tipo de espectáculos por unha cousa que non ten nada que ver, ademais con este tipo de espectáculos, non? Pois con toda esta vaga de incendios que nos últimos anos estamos a sufrir, de momento, por sorte, aquí en Galicia este ano estamos zafando bastante ben, pero no resto de España menudo verán que levamos e mesturando cousas que non teñen moito que ver, pois digamos que se converteron un pouco en impopulares, por dicilo de algún xeito, non? Este tipo de espectáculos por falsos riscos que se vinculan a eles, pero que non son tal, non? Claro, risco hai, pero nós os profesionais sabémolo. Imos ás actuacións pois cos nosos extintores, coas nosas mantas inífugas, os nosos caldeiros de auga, as nosas mangueiras de auga. Preparamos o espazo e temos o cuidado especial para que todo saia ben. Temos a formación, entón podo entender que sí, que a xente teña medo, máis ben hai que terlo respecto. Hai que ter o respecto, non? Que merece o lume, non? Sí, porque non hai que olvidar que a arte circense co lume pois é algo moi visual, moi espectacular. Os artistas estamos a sufrir eso que dicías, a vaga de cancelacións, de bolos, e nada, estamos todos moi en contra dos incendios. Concienciados, non? Concienciados desde o punto de vista profesional, no teu caso, non? Gústanos o noso país, a nosa terra, a nosa contorna, a vida. Evidentemente non queremos queimar nada. Así que eso, que oxalá a xente nos abra máis espazos, porque hai restaurantes que xa non queren lume, antes se podía facer exhibicións nos colexios e moitos agora están oi, no, trae os aparatos pero non poñas lume, non? Como comentabas antes. Sí. Vale. Sí. Bueno, pois te parece, cambiamos xa de tema e seguimos pois coñecéndote un pouquiño máis e un pouquiño pois analizando e presentando un pouquiño pois os espectáculos que ti desenvolves. Unha cousa que me gustou moito dos teus espectáculos, pois esa faceta de xogar tamén cos idiomas. Xa te vemos a ti agora aquí falando, que dá gusto escoitala falar en perfecto galego, sendo como é de orixe francesa, e precisamente pois con esa riqueza, non, lingüística, xogas tamén nos teus espectáculos, non? Exacto. Mesturo francés co galego para poder facer obras bilingües, chegar ao público dos colexios, dos institutos máis ben, das escolas de idiomas e iso. Ás veces, cando é algo máis xeral, pois xa non poño o francés. Tamén fago en inglés, que tamén son bilingüe en inglés. Pero ás veces dime, ai, fala castelán, e digo, estamos en Galicia, como vou falar castelán? Ai, bueno, no, o que non falta nunca é o galego, eso está claro. É un galego que ata tes geada. Sí,
home, que aprendí jalego no jrobe. Está ben, está ben. Sí. Mira, te parece falamos de dos proxectos, dos últimos proxectos nos que estás a traballar, que se chama Herdanzas, se non me equivoco. Trátase dun microespectáculo de teatro, danza e aéreos. Falas un poquinho pois deste proxecto, deste espectáculo, un poquinho tamén o público que vai dirixido. Sí, ese espectáculo naceu a raíz de que unha profesora dixome: mira, ti poderías facer iso. Claro, cando me preguntan, poderías facer iso? Home, claro, sempre podo. E dixome, teño un proxecto sobre herdanzas, raíces, e, bueno, gustaríame moito facer algo artístico, pero non vexo como. E digo, tranquila, para eso estou, vou montarte algo. Pero como? Non entendía. Entón, saquei unha historia sobre as nosas herdanzas que están moi ligadas aos elementos a terra. Sí, falo de todos os elementos aí nesa peza e xusto miro o público nos ollos e vou ata o seu corazón, pregúntolles: pa que estades aquí? Sabedes onde están as vosas herdanzas? Ás veces queredes esquecervos de algo, pero nunca se pode esquecer de onde ves, de que fai que ti eres ti, de que viviron os teus antepasados e todo eso. Vai disto, esa obra vai das herdanzas que herdamos e como podemos ser quenes somos. Sí, grazas ao que veu do pasado, non? Digamos. Sí. Mira, e como é ese diálogo co público? Porque creo que efectivamente hai un diálogo, non? Neste espectáculo hai un diálogo e un poquinho por parte do público. Como é esa resposta ou esa interactuación? Porque supoño que a veces te deixan un pouco descolocada incluso, non? Claro, que me preguntaches a que público, pois fun nuns institutos. Sí. E claro, quería que me mirasen. Claro, porque cando vas aos institutos... Sí, o primeiro é intentar, non? Están a facer outras cousas. Poñerse na fila de atrás por se acaso me sacan. Claro. E entón, xa, cando chegan, eu son unha moura, e entón xa estou no meu papel de, así, sobre os meus zancos moi alta, e dirixo toda a vida, e digo, son eu a dona das vosas almas. Cala! Por escalar, por favor, e xa lles digo, e entón se quedan así, sabes? E me están a mirar, e entón capto todas as miradas, e logo, pois, como nos espectáculos onde traballo nas compañías de animación, e eso, moitas veces son unha bruxa, entón empezo a facer este... e entón están, pero... que está a facer, sabes? Me están a mirar un pouco descolocados. Que captaches aí a atención, polo menos, non? E logo, pois sempre están maravillados, sabes? En frente dos aéreos, de todo, e incluso algúns vinieron a falarme coa vago aí, as profesoras, as que máis, claro, pero... Sí, pero bueno, importante tamén non conectar con ese público que é un público complicado, non? Porque tanto nenos como adolescentes son públicos ben complicados, non? Bueno, sempre hai uns que non miran, eso é como os pementos. Sí, claro, sí. Pois, do mesmo xeito, pois sempre habrán algúns que non te miran. Pero sei que captei a atención da meira grande parte dese público. Incluso, claro, nas escolas de idiomas eso é un acerto tamén. Sí, porque non sempre teñen unha actividade de arte así. Claro, sí. É unha sorte poder... Ahora, iba a preguntar precisamente, non? Estabas falando de pues, levar este tipo de espectáculos a institutos, a escolas de idiomas, a espazos, en definitiva, non convencionais, onde se desenvolverían, non? Este tipo de propostas culturais. Que te aportan, non? Levar este tipo de espectáculos a estes lugares que non son habituais para este tipo de disciplinas, que te aporta, non? Ese contexto. Sí, pois chegar a xente que non iría ver arte e que de repente di, wow, como me tocaches tanto a alma? É que non entendo, estou chorando agora, non te coñezo de nada, a mí non me gusta a danza así, pero chegáchesme. Eso é o que me motiva.
Por eso encantame tamén bailar na rúa, cando hai eventos así, pois ás veces invitanme aos concellos, as asociacións, para eventos así con Que te gusta máis? Actuar, por exemplo, iso, dentro dun instituto, dun centro, dun espazo cultural, dunha asociación, quizáis, ou na rúa? Porque claro, na rúa ten ese factor un pouco de imprevisible, non? Que pode, como un poquinho como aquí detrás, por detrás do noso set do verán, que poden pasar aquí as miñas costas, pode pasar de todo. A ver, non sei que dicirte que prefiro porque son dous públicos diferentes, pero a verdade é que na rúa a última actuación tiven medo, non había ninguén. E eu levaba preparando eso moito tempo, tiña moitísima ilusión, e en canto empezamos coa música... Xa foi un reclamo, o que? Empezou a encherse a praza e foi espectacular. Sí, quedei abraiada diante do montón de xente que se parou e a sensación foi moi bonita. Entón, non sei que dicirte, que prefiro. É como dos elementos, non? Por que escoller un ou outro, non? Pero os xornalistas somos moito de facer este tipo de preguntas, de elixir unha cousa ou outra. Eu collo todo. Mira, agora que decías isto de, espectáculos en distintos sitios, hai tamén distintas iniciativas nas que tes participado últimamente alrededor do feminismo, da visibilidade, non? Do talento feminino, xa falabas antes desa proposta do 8M, tamén te vimos no festival en Vilagarcía, tamén estiveches nesta última edición, se non me equivoco, co espectáculo O Xermolo do Latexo. Ti que traballas co corpo, coa forza, no aire tamén, sentes que colgarte ali arriba, non, como decías antes, con toda esa forza, coas mans ben apretadas, é tamén un xeito de reivindicar ese talento, non? Como se fai en iniciativas como o festival, de reivindicar ese talento e ese poder da muller. Sí, claro. Porque ademais tes que ter moita forza para facer aéreos, hai moito home, pero tamén hai moita muller. Sí, que... Hai algo cando falabas agora que decías dos aéreos, que estás no aire e tal, pero sabes que cando estás no aire, así, dando moitas voltas, a forza centrífuga lévate moito a terra, tes que estar moito na terra tamén. É diferente do que me preguntaches, pero era para comentar o que acabas de dicir. Bueno, unha mensaxe, non? Unha mensaxe neste caso, esa forza, non? Esa forza do talento feminino, pero non sei, claro, cando faz un espectáculo, cada un ten a súa propia mensaxe, pero digamos, cal sería a mensaxe, non? De calquera persoa que chegue a ti, pois ven a través destas visitas que faz a distintos centros ou espectáculos en rúa, con que mensaxe, non? Che gustaría que quedase o público ou con que reflexión logo de presenciar un dos teus espectáculos? Esta é pregunta reflexiva da entrevista. Depende tamén da mensaxe da obra. Do espectáculo, claro. Sí. Pero sempre hai algún fío que sempre volve, que sempre podes soñar e expresarte, e todo o mundo pode facelo. Todo o mundo. Porque moitas veces digo, non son a mellor. Hai xente moito mellor que a min, pero sí que sei que chego ao corazón da xente, porque miro nos ollos, porque transmito cos meus movementos, coas miñas palabras, e de feito no último colección de FUN me preguntaron algo así e dixenlles, pois tedes que perseguir os vosos soños. E encántame cando pasan nenos así na rúa que me miran, ai, que ben bailas, que ben o faz, tal, e digo, e ti bailas? Porque tú tamén podes facelo, sabes? Gústame transmitir esa ilusión. Sí, eso é común a todos os espectáculos, porque logo, pues claro, gústame que se queden coa mensaxe do espectáculo. Claro, cada espectáculo lógicamente ten unha mensaxe propia, non? O Xermolo do Latexo, pois, a forzada sororidade que te permite ser a persoa que queres ser. Herdanzas, pois, a forza dos teus antepasados, todas as túas raíces fan que neves ti tamén a identidade
Sí, pues puede ser eso, a identidade. Bueno, pois mira, bueno, temos pendente que comentabas antes outra das túas facetas que decía eu, seguro que a xente non sabe que está dicindo, teño aquí anotado, porque aparte de todo isto que fas, de todos estes... Pero hai algo que non dixen, Sí, dime, te podo interrumpir. Falando da identidade, que estou agora a facer outra obra, estamos a crear unha obra coa miña parella, ele é violinista, toca a viola e o violín eléctrico, estamos, eso, pues sí, mira tú, que non o pensara, que era a identidade o fío, pues estamos aí a crear algo sobre... A misión social do Verán Verán, pues que tamén convida a reflexión dos nosos convidados. Estaremos pendentes, por suposto, dese novo espectáculo que de segura de ser un éxito por toda Galicia, porque ademais te moves por toda Galicia e por outros puntos de España, que tamén é importante que os nosos espectadores... Salamanca, Madrid... Sí, porque él como artista xa tamén afincado, pues ten moitos contactos en todo o resto. Pero Galiza primeiro. Moi ben, pois agora si retomamos con esa parte, non te preocupes, porque claro, antes dixeches que aparte de todo isto, de todos estes espectáculos que ofreces, eras tamén, teño que notado, porque que non me queda palabra, consteladora fluvial. Sí. Que non teño nin idea de que é todo isto, e contas un poquinho en que consiste e cale un poquinho o teu traballo nesta outra faceta túa. Vale, pois outra faceta, pero que sigue cos elementos, como dixemos antes, traballo coa auga, nas constelacións, o constelador é un guía que traballa as dinámicas e os patróns que se repiten na vida da xente. Si ti ves que hai cousas que ti, por moito que digas, bueno, son inteligente, podo pensar, non vou facer eso, pero sempre faz o mesmo, non sabes por qué, pois esas dinámicas están atadas a outras forzas. Eu traballo coa árbore genealóxica, cos teus antepasados, vexo a través da auga en que momento e con quen estás atado cos teus antepasados. Isto casi nos daba para outra entrevista, non? Outro temazo que temos aí, non? É un pouco complicado explicarlo nun minuto, pero ao traballar así podes soltar eses lazos que tes e o teu subconsciente visualiza xa cousas que ti non sabías, non tiñas conciencia. O visualizar eso, eres capaz de seguir e a vida cambia ao redor túa. Ti ainda que non o vexas, todo flúe e pasan cousas. Pois temática interesante. Agora teño moitísima máis curiosidade por afondar un pouquiño máis en todo isto, dende logo que me parece moi interesante. Nada, temos que seguir a Amélie nas súas redes sociais, porque se antes amosábamos 3 exemplos do seu traballo, ali ela vai pois pendurando outros moitos vídeos para que poidan ver pois todas estas diferentes facetas que nos ofrece. Nos imos ir xa despedindo este verán desta semana, ímolo facer dende Pontevedra. Acaban de rematar as festas da Peregrina, pero na cidade xa están para outra. Teñen a volta da esquina a Feira Franca os días 4 e 5 de setembro, pero é que despois da Feira Franca continúan con máis propostas, porque chega a gran final das series mundiais de triatlón, que ademais inclúen, e a parte que nos interesa máis a nós, unha programación musical paralela a partir do 18 de setembro. Pola cidade de Pontevedra vai estar Denin Jures, Galician Ermi, Ortiga, Moi, e tamén a artista coa que imos despedir o verán esta semana, Celtia Irevire, unha proposta que vai estar na cidade de Pontevedra o vindeiro día 18 dentro desta programación paralela, cun exemplo do seu traballo. Imos rematar, non sen antes, Amélie, darche as grazas, merci beaucoup por achegarte hoxe ata o verán, se che parece, despedímonos brindando con Martín Kodax e parabéns polo teu traballo. Grazas a verdade. Saba loba, que o mundo xira e non renova. Ela o vea, hai unha besta que fura a terra. Ela viva,
Lembranza caniña e que espida, garda galla na porta do alén, co marco do vento aos seus pés. Cando fica soa que non hai que na colla, ela o vea. Hai unha besta que queima a terra, ela viva. Herdanza derruída que percorre as veas, queimo sangue pa loitar a fame, que negocia as minas, que negocia as guerras. Eu oín a lenda do din amiga terra nas verbas das deusas, que eran as mouras as meigas, falando co vento que bica a peira do mar e das estrelas. Ollando a lúa ficar o seido, estralo paso ruín do mecánico lateso. Sabaloba, cando fica soa que non hai que na colla, ela o vea. Hai unha besta que fura a terra, ela viva. Herdanza derruída que percorre as veas, queimo sangue pa loitar a fame, que negocia as minas, que negocia as guerras. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.